Terceiro día despois do cambio de hora e moita xente comeza a acusar as consecuencias. Trastornos no sono e nos horarios confrontan coa boa sensación de poder desfrutar de días máis longos. As dúas foron as tres. Cada ano enfrontámonos a dous cambios no horario que trastocan duramente os nosos hábitos e mesmo a nosa saúde. Restar unha hora de sono e descanso pode chegar a xerar problemas de malestar nos días vindeiros. Con todo, este último cambio de hora, aínda que afectando ao descanso, é un dos favoritos da poboación. Eu prefería o do verán, de sempre. A mí dame igual, o que pasa que o que me trastorna é que me cambien a hora. Dame igual que sea dunha hora ou outra. Daríame igual, este gustame máis, teño que dicirlo, o que temos ahora. Ya. Tienes más facilidades para todo. Al final el día se hace más largo, tienes más horas para andar por la calle, más horas para todo. As tardes máis longas e a maior presencia de ceos solleiros son os principais atractivos deste novo horario. Que non, a mí gustame máis, non sei por qué. A ver, porque ten as tardes máis grandes, vai á playa e aquela, pero isto é cuestión de mentalidade, de mentalizarte. Trastornos no sono, na alimentación ou nas rutinas son as principais consecuencias desta supresión horaria que cada ano chega nestas datas. Teño un pouco máis de trastorno a hora, que ando un pouco máis desfasado, esas cousas. Que dixen e sigo querendo este horario. Non sei por que se ten que andar a cambiar o horario. Afecta no sono, botas unha semana aínda adaptándote. Por iso, moita xente pide manter o horario de verán durante todo o ano. Que está ahora é que non ando verán a cambiar, a subir nin a baixar, porque iso é un matadero para o corpo e para todo. Facía falta cambiar o horario, porque a verdade que é un problema. Pero bueno, polas tardes grandes, sí, ti que dis? Porque lle gusta moito ir á playa, aquí temos boas playas.